Benvidas e benvidos á presentación da campaña de Turismo Rías Baixas aquí, en Vigo, nun dos emblemas do noso destino. Os e as deportistas xa están nas súas posicións. Preparen as súas cámaras e poñan os 5 sentidos para asistir a unha demostración do que somos, unha provincia extraordinaria. Por favor, tomen o seu asento e gocen do espectáculo. Preparados? Listos? ¡Xa! Hola. Hola? Aquí atrás. Que tal? Que facedes todos aquí xa? Pero que hora é? Ostras. Pero non... Tendes hora? A ver, Loreto, producción, a que hora me dixeches que tiña que estar aquí? As 2? 12. Como que as 12? Ai, Dios, que desastre. Ai, sinto. Ai, xa, pois, ahora xa non teño tempo para cambiarme de roupa, ni nada. Ai, perdón, es que pensei que era as 2:30, ou as 2, ou algo así, pero as 12... Ai... É que resulta que esta mañán desperterme aquí neste lugar tan bonito, sabes, con este día tan maravilloso, que dije, me voy a dar un baño. Entón, claro, me metí aí no agua, na praia, empecé a nadar, coas aletas, cheguei a Cíes, logo dei a volta ali pola Costa da Vela, xirei aí en Cabo Home, todo aí nadando, a crol, todo, todo polas praias do Morrazo, precioso. Logo crucei a ría, casi me dou cunha batea, logo casi me arrola o Queens of the Seas, que entraba aí no Porto de Vigo, bueno. Logo, menos mal que apareceu un arroaz, collí na aleta e trouxome aí ata a isla de Toralla. E logo xa vine eu aquí a estilo mariposa. O auga está fresquiña, pero fresquiña, Ois, por certo, encontrei esta maleta na praia de Alcabre. É de alguén? Non? Bueno, pois nada, non me vou a demorar máis, non? Porque o tempo é ouro. Pois nada, voume presentar. Meu nome é Marta Larralde, son actriz. Non sei se me coñecedes. Vichedes rondallas? Sí, hombre, sendo das Rías Baixas, é normal, Pois eu fago da capitana da rondalla. Ese traxe sí que me quedaba ben, Non como este. Aunque, claro, esto sendo como algo deportivo, ligado ao turismo deportivo, pois que mellor dress code que un traxe de neopreno, non si? Claro, é que ao final non hai mal que por ben non veña. Hai que pensar en positivo, claro que sí. Pois eso, como eu son de Vigo, e moi deportista, pois preguntáronme se eu quería presentar a campaña de Turismo Rías Baixas 2026 da Deputación de Pontevedra. Claro, eu como me vou a negar? Aunque vivo en Madrid, moito tempo levo vivindo en Madrid, por eso falo tan malo galego, perdón. Pero claro, para min, calquer excusa é boa para voltar a casa e desconectar un pouco. Porque, acaso hai un maior lugar no mundo para facelo que as Rías Baixas? Claro. A verdade é que este lugar é ben feituco, É ben bonito. Os de a organización non tiveron que suar moito a camiseta, Moitísimas grazas ao Pazo dos Escudos de Vigo, a toda a organización e a todos vos por estar aquí hoxe. Un forte aplauso. A min gústanme moito os retos. Eu non son de tirar a toalla, máis ben son de lanzarme á piscina. Pero claro, isto da equivocación do cambio de hora deixoume un pouco fora de xogo. Así que ahora ando co pulso a 1000. Estou a piques de reventar o pulsómetro. Pero teño unha idea. Facemos unha relaxación conxunta todos? Sí. É que eu, aparte de actriz e presentadora ocasional, tamén son monitora de sub yoga. Sabedes o que é? Non? Pois é facer yoga nunha tabla de pádel surf no medio do mar. É fácil, non? É doado para todas as idades e ideoloxías. Queredes probar? Sí? Venga, solamente ao principio, a relaxación. É moi doado, mira.
todos conmigo, mira, así sentadiños como estades, non fai falla que os levantedes. Sentades ben, non? Estades aí ben sentadiños, na cadeira, eso é. Os pés separados, xuntos, tomando contacto coa terra. Eso é, como se tiveramos raíces nos pés, aí, enraizados á provincia de Pontevedra, eso é. As mans hacia arriba, eso é. Logo, o queixo lixeramente inclinado hacia o peito, eso é. Os ollos pechados ou entreabertos, como prefirades. Entón, imos facer unha respiración todos xuntos, vale? Eu a vou contando. Entón, inhalamos polo nariz en 1, 2, 3. Exhalamos tamén polo nariz. 3, 2, 1. Inhalo polo nariz. Exhalo. 3, 2, 1. Inhalo. Paz. Exhalo. Caos. Inhalo. Natureza. Exhalo. Asfalto. Inhalo. Rías baixas. Exhalo. Quero máis vacacións, por favor, máis tempo de vacacións. Vale, moi ben. Moi ben, un forte aplauso para vos, moi boa relaxación, sí, señor. Oes, e falando de vacacións, de verdade que non é de ninguén esta maleta? Porque este é un gran misterio, Mira, os sinto con voso permiso, pero vou abrila porque eu non aguanto máis. Es que a mí encantanme as pesquisas. A verdade, a ver, espera, vou por as luvas de látex. Esas teño preparadas. Chan, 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 que haberá Dios. A ver. Chin, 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 chin. Wow, esto non o esperaba, A ver, a ver. Aquí o teño. Unhas zapatillas. De quen serán? Parecen ergonómicas, moi cómodas. O número 43, parecen de varón. Así que a metade do foro descartado. Sí. Mira, teñen terra. Esta terra é da Serra da Groba. Sí, sí. Alguén que camiña polos concellos de Baiona, Oia, Tomiño, Tui, ata Serra do Argallo. Quen será? Unha etiqueta. Sito. Quen é Sito? Sito! Don Jesús Vázquez Almuíña, deputado de Turismo. Que tal, Jesús? Moi ben, moi ben. Oes, Jesús, queres sentar, xa? Bueno, como queras. Fai uns días, non, senta se queres, Fai uns días estivenen facendo unha ruta polo Monte Galiñeiro, o coñeces? Moi bo. Moi lindo, verdade? Temos un monte magnífico. Increíble. E miras, Jesús, ti a quen levarías contigo a facer unha ruta pola provincia de Pontevedra? Non vale decir o presi, O presi no, que además me machaca, non deixo. Home, podía ser alguén tamén da oposición, teño aí a Juan, para darle duro, tamén podía ser, sí. Pero tamén vexo por aquí que hai un bo andarín que conoce moi ben toda a Pontevedra, Ai, sí, que o meu amigo Cesario Pardal. Onde anda o Cesario? Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Que tal? Cesario, imagino que ti encantado de facer a ruta. Con Sito a donde sexa. O fin do mundo. Oe, Sitos, que estamos en tempo de desconto, imos ir ao grano. Entón, que balance turístico podemos facer con respecto ao 2025 e cara a este 2026? Cales son as expectativas? Bueno, o ano 25, a verdade que foi moi bo, un ano de alta ocupación, lideramos a ocupación hoteleira de Galicia, o 40% dos visitantes de Galicia estuveron en Pontevedra, estamos no top 10 tamén do que é o turismo da España Verde, non? Que é importante. É un dato que creo que por o futuro tamén debemos señalar, que estamos incrementando cada vez máis os visitantes estranxeiros, non? O sea que todos eses visitantes que antes eran sobre todo nacionais están reconvertindo, estamos en torno a un 25, xa 50% de visitantes estranxeiros. E para isto, lóxicamente, se consigue gracias a todos, non? Aquí está, pois, as administracións, Xunta, Diputación, Concellos, están as empresas, non? Todo o que están, o gran entramado empresarial que,
el representa de forma intensa para todo o sector, o clúster do turismo, e despois tamén a xente, os veciños de nosos concellos que levan máis de 100 anos tamén acollendo a xente que ven aquí a pasar unha temporada. E para o futuro, o que queremos neste ano 26, pois, en principio, a Diputación incrementa o presuposto de turismo por enriba xa dos 7 millóns de euros, un crecemento do 17%, e tratar de seguir sempre con esa vinculación co empresariado, ir da man con eles a facer promocións, pero tamén a incrementar a formación de nosos traballadores, é moi importante a calidade do servicio, porque o que ven por algunha circunstancia logo repite porque lle gusta o que lle damos aquí. Non me estrana, non me estrana. A verdade que sí, o que temos todo, non? Temos todo. Creo que é por onde temos que crecer. Todos unidos en unha coordinación clara entre a parte privada e a parte pública e que tamén nosos veciños entendan os grandes beneficios que trae o turismo a nosa terra. Totalmente. Moi boa estrategia, Sí, moi boa. a verdade que sí. Cesario, pregunta de campeonato, Cal é o perfil do turista deportivo, que busca, e cal é o peso do turismo deportivo para o clúster? Pluma, lixeiro, welter... Peso pesado. Peso pesado. Peso pesado, indudablemente que a aposta que fai neste caso a Diputación de Pontevedra polo turismo deportivo, pois o aplaudimos desde o sector. Máis de 128.000 deportistas, turistas, viñeron a nosa comunidade pois a facer de alguna forma este tipo de turismo e desde logo deixan en toda España casi 8.600 millóns de euros nas nosas arcas. Por lo tanto, é unha aposta necesaria e que o sector aplaude, é unha valentía tamén apostar por este tipo de iniciativas que, desde logo, que ao final redundan nos nosos establecementos, nos hotéis, nos restaurantes. Cada vez tamén nos adaptamos a este tipo de turismo. Xa hai moitos hotéis, moitas casas de turismo rural, moitos establecementos pois que teñen ese tipo de espacios determinados pois para deixar unha bicicleta, para lavala, para deixar as piraguas, as tablas de paddle surf. Pois temos moita infraestructura xa, tanto no indoor como no outdoor, como para seguir atraendo xente que veña a nosa comunidade e a provincia de Pontevedra, indudablemente. Que ben, noraboa, que ben. Oye, pásalle o relevo a Jesús. Perdón pola tos, que estou aí... Eu creo que teño unha alga aí ou algo desta mañán. Algo. Que pode atopar o turismo deportivo nas nosas Rías Baixas? A verdade que o temos todo, non? Estas instalacións naturais da ría, por exemplo, que temos aquí, pero tamén o monte, nos queremos promocionar grandes eventos deportivos que os hai e tiran moitísimo desa entrada de visitantes. En 87 días temos a Big Bay, non? Eu a correr 3 veces. Eu tamén. Mira, olha. Pero non ganei ninguna, Non ganei. Eu tampouco. Pero aparte de eso nos interesa tamén a persona activa, o que practica vida saludable, non? As martas, os cesarios, os sitos, que veñen cada vez máis a visitarnos porque temos de todo. Temos condicións naturales, a climatoloxía e, lóxicamente, tamén outra parte de gastronomía que nos interesa moito a todos. E por aí creo que, claro, entonces, ao final é un paquete que ao final o deporte é a porta de entrada, pero o que queda é o que damos na provincia de Pontevedra, que, como digo, creo que damos unha carta amplia de servizos para a xente. Que ben, que bo. Para rematar, unha pregunta para os dous. A ver se dades na diana, Que ten que traer na maleta un turista para disfrutar da nosa contorna? Ganas. Hombre. Moitas ganas, indudablemente, tanto na maleta como de un mismo. A actitude son as ganas que trai pois ese turista deportivo turista. Ganas, únicamente ganas. Isto é fundamental. Algo máis, Jesús? Bueno, un pouco de diñeiro e o demais o demais se pon a provincia de Pontevedra. Sí que sí, pois un fortísimo aplauso para ele. Don Jesús. Gracias. Moitísimas grazas. Cesario Don Jesús, presidente do clúster. Bueno, pois eu sigo sen saber o misterio da maleta. Sigo sen resolver de quen é. A ver,
Vou a ver se hai algo máis aquí. Ai, mira. Unha cinta de gimnasia rítmica. Me encanta. A ver, eu facía gimnasia rítmica cando era cativa. Como é? Que bonita. A ver, que máis? Un misterio misterioso. Un pendrive. Aquí pode estar a chave que resolva o misterio misterioso da maleta misteriosa. Producción, o podemos por? A ver que hai no pendrive. La marcha nórdica me cambió la vida a nivel psíquico y físico. Cuando voy a caminar y lanzo el bastón atrás, dejo el cortisol atrás y recojo la serotonina. Es mágica esta zona, es maravillosa. ¡Wow! Para mí correr lo es todo. Mi vida gira en torno a ello. Es lo primero que pienso cuando me levanto y lo último que pienso cuando me acuesto. La gimnasia rítmica es una manera de vivir. En el momento que ese sentimiento y esa pasión entra, es un enganche. El río es paz, tranquilidad, es la arteria más grande de mi vida, porque me da una oportunidad de estar desconectado de lo que todos intentamos escapar y después estoy muy concentrado de todo lo que me puede aportar. Empecé con 7 añitos en la modalidad de Optimist. Tuve un momento como de que no me gustaba y lo que consiguió que acabase gustándome la vela y navegar fue la gente. Me comentó que le gustaría probar con alguien con ceguera. No me tuvo que insistir mucho. ¿Un ciego podrá surfear? Pues sí. Yo soy el que le lee las olas cuando llegan, por dónde vienen, hasta en el momento que yo le digo Pablo arriba, a partir de ahí él tiene que hacerlo todo. Hay momentos que lo que me hace es escuchar los sonidos, mi sonoridad, el viento cuando trabaja con los árboles, la luz cuando traspasa las hojas. Un turista que viene a hacer una actividad con nosotros, lo que hace es se relaja, se abre. 1, 2, 3, ya, ¡opa! El impacto que le da lo que es un río bravo saca lo mejor de sí. ¡Vamos, equipo! Llega un momento que eres capaz de percibir magia. El valor máximo es la disciplina, pero después también lo que intentamos siempre es educarlas en los valores de equipo, que se acepten entre ellas tal y como es cada una. El surf para mí es la triple D: diversión, desahogo y desafío. Acabas divirtiéndote con mucho esfuerzo, pero cuando sales estás mucho mejor que al entrar. La gente nos pregunta, oye, ¿y si llueve y hace muchísimo viento, que es que lo único que te apetece es quedarte en casa con una peli? Pues sales a navegar y es divertidísimo. Me gusta levantarme por la mañana, salir a correr por estos entornos. Puedo salir sin reloj, sin música, sin nada, que prefiero escuchar el mar que cualquier canción. Para mí, Pontevedra es la provincia del deporte porque juega un papel muy importante en la sociedad. Se promociona muchísimo, se cuida muchísimo. A nivel náutico somos una potencia. Ya sea piragüismo, remo, natación, vela. Es el entorno. Todo el mundo lo dice cuando viene aquí, que es espectacular. Estas rías maravillosas con sus respectivos centinelas, que son las Illas Atlánticas, es algo único. Entre las vistas, la naturaleza y todo lo que lo rodea, pues es un lugar idóneo para practicar cualquier tipo de deporte. El mejor gimnasio es la naturaleza de nuestros montes en Pontevedra, los ríos, las playas. Es algo maravilloso. ¡Wow! ¡Qué emocionante!
Que emocionante reportaxe, non? Que bonito. Dende logo, o deporte nos transmite valores que fortalecen a nosa vida e nos dá impulso a seguir, non pensades? Verdade, a que sí? Aquí hai moita xente que fai deporte, que sabe no vídeo, federacións, organizacións, deportistas amadores, profesionais. Moitísimas grazas a todos por participar, Un forte aplauso para eles. Moitas grazas. Teresa Portela. 7 Olimpiadas, non? Que pasada. É para a 8ª, Que guai. Noraboa. Un placer. Forza, estamos contigo. Paula García. Sí. En nome de todos. Sube conmigo. Paula García, presidenta do Clube Maniotas. Pois, Paula, estuvo a pensar que eu esta maleta non a topei por casualidade. Ai, non sei. A detectives ti? Sabes, porque es que eu estiven de cativa no Club Maniotas. Ai, sí? Sí. E lembras algo? Sí. Lembro a dor do corpo que tiña despois de entrenar. E tamén teño un pouco de flexibilidade, mira. A ver. Mira, ti me colles a perna, Veña, vamos alá. E quen che adestrou? Pili se chamaba, coñeces? Por suposto, foi a miña adestradora toda a miña vida deportiva. Xa temos outra cousa en común, que guai. Pois, me enseñarías a facer algo coa cinta, porque a mí encántame, pero, claro, son máis do aro, sabes? A ver, como é? Fanos algún truco. Ai, que bonito. Nos encanta. Oye, Paula, por que tan importante a ximnasia rítmica? Bueno, é que a rítmica é moito máis que un deporte. É unha mestura, pois, entre arte, movimento, música, e expresar emocións co corpo. Como adestradora ves como os teus gimnastas crecen, brillan, supéranse dentro dun tapiz. Entón, iso fai que a conexión sea algo moi, moi especial. Moi emocionante, non? É disciplina, eso sí, pero tamén ten outras cousas. Ten compañerismo, ilusión. Ao fin e a cabo, é unha forma de vida. Totalmente. Oye, a mí encántame como saúdan as gimnastas cando rematan o exercicio, ¿no? Que fain así como a dereita, a esquerda, o centro, non? Algo así. Sí, vamos ben cos brazos, as pernas igual un poquinho máis xuntas, teñen que estar. Teño que perfeccionar. Moi ben, moi ben. Logo sentamos no podio para esperar. Perfecto. Ai, perdón, que casi me comí no caramelo de antes, que ahora vou atragantar de verdade. Non podo facer cho boca a boca aquí porque non sei como saímos do paso. Primeiros auxilios. Non, estou ben. Senta, que imos esperar o xurado a ver que nota nos dá. Oes, Paula, próximamente sairán máis vídeos, porque hoxe non imos amosalo todos. Estamos co principio, non? Pero neses vídeos a campaña seguirá ao longo de todos estes meses onde que os protagonizan varios deportistas, entre eles ti. E que tal a experiencia da grabación? Que prefires, ser actriz ou volver a competir? A ver, se poidera volver a competir, non o dudaría, pero ni un instante. Sí. Pero bueno, facer este vídeo pois ha sido unha experiencia que permanecerá no noso recordo e ademais pois colaborar con a nosa provincia e sobre todo co entorno que ten ha sido unha experiencia inolvidable. Que ben, Noraboa, é que o deporte é como un cóctel, o ten todo, ten dopamina, ten serotonina, ten oxitocina, sabes? Ou como dicía no vídeo surfista Pablo Cabezas, que falaba das 3Ds, que son diversión, desfogue e desafío. Perdoade que me anticipe a xogar no campo, pero eu quero engadir unha letra a este lema de Pablo. Eu quero engadir a C, porque o deporte axuda a conectar con outras persoas e con unha mesma. Pois sí, C de certo. Sí. Luisa Sánchez, vicepresidenta e deputada de Turismo. E Deporte. Deputada de Deporte. Gracias pola corrección. De algo máis, de economía e de impulso ao emprego. Sí. Senta, por favor, por que con tanto cargo ti estarás moi cansada. Sí, no ouro. Moi ben. Por favor. Luisa, dime, ti tes tempo para facer deporte con tanto traballo? Pois para non quedar atrás
dos e das grandes deportistas desta maravillosa provincia. Claro, é importante. Eu preciso para a nivel mental, total. Tamén. Oes, Paula, como iso de xogar na casa? Como de diferente competir como visitante ou como local? Pois xogar na casa é todo un orgullo e unha grande obriga. Poder adestrar na túa cidade, pois eso xenera moitísima enerxía, notas o calor dos teus, desa afición que sempre está o teu carón. Ademais, a provincia de Pontevedra ten unha pila de instalacións deportivas e un entorno chulísimo donde convivencia e deporte van da man. Que ben, que guai. Oes, Luisa, o pen era teu, non? Culpable. Misterio resolto, un misterio resolto. Pero teño outro. Cal? Cal é a labor desde a Deputación de Pontevedra cos e coas deportistas? Pois temos moitas axudas, pero gustaríame falar de unha axuda á formación de mulleres en postos de adestradoras e de árbitras para impulsar, pois, a igualdade real e o liderado feminino no eido do deporte. Marta, cho conto por se queres probar. Eu? Sí, claro. Como de árbitra? Eu? Eu sei correr para atrás, mira. Chut, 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 chut. Moi Chut, ben. chut, chut. Que ves, que vamos, controlado. Fas moi ben, fas moi ben. E como se reforza a imaxe das Rías Baixas como destino activo e saudable? Pois con máis de 500 eventos ao ano. Por exemplo, Pontevedra vai ser unha das sedes da Copa Mundial de Natación Artística xunto con Medellín, París e tamén Toronto. Toronto, en Canadá, sí, sí. Sí. Oh, caramba, que nivel, moito nivel, Claro. Eu despois do baño desta mañán, co Arroaz, dinme conta que el é máis rápido que eu no mar. Sin embargo, eu son máis rápida que el no asfalto. Entón, un triatlón? Gañaría o mellor ciclista. Evidentemente. Non hai outra. É así. E falando de ciclismo, imos ter na provincia o Gran Camiño, tamén en Pontevedra, no mes de setembro, as finais do Campeonato do Mundo de Triatlón. Un evento que atraerá moitísimo, moitísimo turismo e turismo de calidade. Que guai, pois eu non me penso perder. Pois Igual hasta ali compito estaremos. e todo, non? Quen sabe? Como na Big Bay, tamén. Bueno, pois, por último, Paula, para despedirvos, algún movimento así que podamos facer, algunha floritura Perfecto. as tres, Sí. así, sí? A ti Eu tamén gosto, gusta moito encanta. a gimnasia rítmica, non? Sí, o submarinismo tamén. E o submarinismo. A ver. Perdón. Eso que lle dicen que non se podía mover cando movía a cinta, pero... Pues un forte aplauso para Paula García e Luisa Sánchez. Moitísimas grazas. Grazas as dúas. Moitísimas grazas, Luisa. Disculpa, ahora. No. Bueno, pois agora chegou o momento que todos estades agardando. Non é o pincho, tranquilos, non os preocupedes, todavía non. Chegou o momento clímax, ese momento non que un aguanta a respiración antes de chutar o penalti final, sabes? Ese momento en que estás a piques de coroar a cumbre da montaña. Sí, amigos e amigas, o vídeo da campaña de turismo Rías Baixas 2026 da Deputación de Pontevedra. Desconecta. Apaga el teléfono móvil, deja la pantalla, las redes. Sal del estrés, del trabajo y la rutina diaria. Corta con el debo de... Tengo que... Hay que...
Vive. Conecta. Recuerda que emoción viene de movimiento. Escucha tus pasos. A la montaña. Los rugidos del agua. Explora. Prueba. Supera los límites. Disfruta de cada momento en este viaje. Con tu pareja, tu rival, tu amigo, tu equipo. Reconecta. Este es el territorio que te permite ser. Donde lo imposible se hace posible. Es aquí. Esta es tu meta. Tu destino. Rías Baixas. Wow. Qué emocionante, ¿eh? Qué lindo, ¿eh? Muy lindo, muy emocionante. A verdade que sí. Es que miro este vídeo tan fermoso e teño ganas de facelo todo. Descender polos ríos, trepar as montañas, que agora estou enganchada ao meu novo vicio, a escalada. Tamén, non sei, eso, que máis cousas, que xa... O descenso, acrobacias, tamén no solpor, que bonitas, encantan as acrobacias tamén. Oye, algún voluntario ou voluntaria para facer algunha acrobacia comigo? Ten que ser alguén que sepa de equilibrios, unha persoa de confianza, unha persoa que poda velar polo benestar, por exemplo, dos 61 concellos da provincia de Pontevedra. Ah, Sauteño, Sauteño, esta deducción é digna de Colombo, ¿eh? Luis López, presidente da Deputación de Pontevedra. Luis. Imos facer unha acrobacia, Antón. Que facemos? Estás preparado? Ti estás segura? Eu confío en ti, ¿eh? Podo confiar en él, ¿no? Sí? Veña, Luis, entón. Dalle. Ti posas mans así, ¿eh? Estás preparado. Eu vou facer o pino, me tens que coller os pés. O pino? O pino. Espera, que vou quentar un pouco, vou quecer. É que te teño que coller despois así? Sí. Vale. A ver se podes, ¿eh? Veña, vou, ¿eh? Venga. Paula, Ignacia. ¡Ole! Veña, sube, sube. Non te solto. Oye, Se pode confiar en ti. Sí. Se pode confiar en ti. Mira, que as pastillas da tos e todo. Oe, unha cousa, a ti gustan as acrobacias, das te ben, pero creo que ti eres máis de andar en bici. Tamén, e de correr o día 1 de xaneiro por Vilagarcía. Bueno, de 1 de xaneiro eu confeso que é o Nadal, porque é o máis recente. E sempre chego o 31 e estou pensando no plan que vou facer o día 1 de xaneiro. E non preferes ver os saltos No. do esqui pola tele, o concerto da Ninovo e tal, O meu non? é facer deporte. Bueno. Saben os de Vilagarcía, encántame o día 1 Sí. ir ao Monte Lobeira en Vilanovo ou a Monte Xeabre en Vilagarcía. Pero este ano cambiei de destino, fui Ah, sí? ao interior, que é un que sitio super fermoso, moi importante para min, ao mellor menos coñecido que o resto. Entón, gusta te correr polo monte? En bici. En bici percorren os 6 concellos do Deza, o día 1, cun calorazo.
que non vos podedes imaginar. Como hoxe, case. Pero bueno, tamén non é só un tema de principio de ano, porque logo xa é tradición, o 24, co presidente Rueda, vamos sempre correndo desde Cambados ata Illa de Arousa, facemos 12 kilómetros, e logo outro día, pois, serpenteamos ali polas llanuras dos concellos do Salnés, e acabamos subindo a Armenteira, indo á Catedral do Salnés. E ali, pois, ese é o meu plan de facer deporte. Pois me parece moi bo plan, a verdade. Eu vou te facer caso, vou ir quecendo, porque a semana que ven nos vemos en Fitur, non si? Veña, pois deixo-te o relevo para o sprint final. Vamos. Grazas. Bueno, antes de nada, moitas grazas por acompañarnos nun día importante para nós, co deputado de Turismo, a vicepresidenta responsable de Deporte, vicepresidente, compañeiros, deputados, deputadas, Xunta de Galicia, delegados, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, representantes do sector, moi bons días. Eu podría falar de que o turismo supón o 14% do PIB provincial, que ao mellor o ano 26 vamos a superar os 2 millóns de euros de visitantes, que o 40% é estranxeiro, pero a verdade é que o acto en sí foi algo inusual, seguramente non contabades con este formato, polo tanto eu tamén as miñas palabras van ser atípicas. Vou falar dunha carreira. O inicio, aquí, hoxe, en Vigo. Un emblema do turismo, un paraíso aí ao fondo das illas atlánticas, un refuxio dos visitantes, un orgullo tamén dos propios veciños, un templo cultural cando reabramos o Cine Fraga. Isto ten que ter un percorrido. Iniciámoslo hoxe aquí, ascendemos hasta o Monte Santa Tegra na Guarda, logo vamos polas praias todas do Morrazo para meternos nos viñedos do Salnés, adentrámonos tamén en Pontevedra e rematamos ascendendo pois a parte de Odeza. Eso todo, pois, coloreado cas camelias, enchoupado da auga dos ríos e das rías, todos custodiados aí polos nosos castelos de Soutomaior e Sobroso, e todos esos atractivos que hai en todos e cada un dos 61 concellos. Data. A mellor data son os 365 días do ano. Inverno, Cocido de Lalín, Entroido en Vilaboa, o outono, a vendimia no Salnés, no Baixo Miño, o termalismo de Cuntis, Caldas, Mondariz, Balneario, a primavera, as maceiras da Estrada, e no verán, pois aí xa é todo color, alegría, e todo o que eso conleva. Así que temos o inicio, temos o percorrido, temos a data, que equipazo temos, donde cada un sabe a perfección as funcións que ten que realizar e realiza de xeito único. Temos estrellas, os chefs, Michelin, e os hosteleiros e profesionais, todos da provincia, que permitides que sexamos a primeira provincia de España en ter o reconocemento CITEC. Temos lendas que todos levan a bandeira con orgullo das Rías Baixas, ademais en todos os campos. O deporte, da ciencia, da empresa, porque o destino Rías Baixas é moito máis que un destino, é un xeito de ser. E temos un equipo de 1 millón de anfitrións, que son os veciños e as veciñas desta magnífica provincia que é sinónimo de calidade, de excelencia, que para nós, para a Diputación, eles e o seu benestar é unha prioridade. Os inscritos. Aquí están desexando inscribirse millóns de persoas.
Todos queren, polo menos, probar unha vez o que hai aquí. E xa se sabe o que pasa se se proba ou se repite aquí neste destino. E aí é onde temos que ser conscientes que nós lle debemos todo á xente. Eu aquí quero lanzar unha mensaxe clara. Somos conscientes da problemática que pode haber momentos puntuais de haber multitudes ou masificacións. En un mundo no que está todo polarizado, moi hostil, illaos, pois quero deixar claro que nas Rías Baixas non cabe a turismofobia. E a organización, que teño eu a honra de presidila, esta particular organización, con todos os que aquí me acompañades e que sodes figura clave, e outros que non poden vir, que non están aquí, pois é unha organización que fai que no ano 26 máis de 7 millóns de orzamento, con un incremento do 17% de inicio, que somos os padriños de etapas de la Vuelta, do Gran Camiño, de seleccións nacionais de fútbol, balonmán, e outras moitas que seguramente que virán, que estamos ultimando para lanzar a Rías Baixas Sports Commission, que nos vai a permitir captar eventos tractores que son e van a ser determinantes para a provincia. Somos tamén os que quitamos por primeira vez unhas axudas pioneiras para eventos deportivos, pero sobre todo, somos conscientes do papel que temos que xogar. Somos conscientes de que o deporte é clave. Clave para a desestacionalización do turismo, para reforzar esa calidade e excelencia, e tamén clave para evitar esas multitudes. E aquí, a este símil, podría seguir hasta o infinito, porque, ollo, que me decides que outros elementos como o habituallamento, a gastronomía cae na provincia. O adestramento. Que mellor adestramento poden ser os 40 anos de turismo Rías Baixas. Eu aquí tamén vai o meu agradecemento, o meu recoñecemento a todas as persoas, todos os traballadores de turismo Rías Baixas. E o palmarés. Olla, que vimos de colleitar premios en Xapón, Estados Unidos, en Cannes, onde estivemos ao mesmo nivel que Porsche, que UEFA e que L'Oréal. E xa digo, non sigo co símil porque podíamos estar aquí hasta ben entrada a mañán, pero creo que sabedes do que estou falando. Esa carreira é a Rías Baixas, que nos permite desconectar da rutina, conectar co mellor que temos e reconectar ca nosa esencia. Desconectar, conectar, reconectar. Nas Rías Baixas todo é posible, ou é todo. E aquí as Rías Baixas van a permitir ou permiten camiñar, andar, correr, andar en bici, navegar, bucear. As Rías Baixas permítenlle para saborear, para sentir, para visitarnos, volver, repetir. As Rías Baixas é para todos. E dá igual como veñas, cando veñas e por que razóns veñas. As Rías Baixas é a túa meta, o teu destino. E ese é o lema da campaña turística de Rías Baixas para este 2026 que nos vai acompañar para todo o ano e con o obxectivo que temos claro, que queremos que redescubrir o territorio como se fora un turista e vivilo como se fora un veciño, porque, insisto, somos e o é todo as Rías Baixas. Desconectando, conectando, reconectando xuntos. Lembrade, Rías Baixas, a túa meta, o teu destino, agardo por nesta carreira. Moitas grazas. Bo día. Grazas. A miña meta, o teu destino. Que bo. Moitas grazas. Espera, non marches, porque aquí creo que todavía hai unha cousa na maleta que quizás ti sabes que é. Imos ver. Creo que é unha para ti e outra para min.
A ver, que é isto, Luís? Que é? Creo que todos temos nas bolsas, podedes ver? A ver se nas vosas bolsas tamén tendes algo. Oh! Que bonita! É a mesma que tedes vos nas bolsas? Que linda! Que guai! Moi bonita, non? Moi bonita, E a garimosa. Isto... Calidade, Calidade. Oye, facemos un selfie con ela. Nos facedes unha foto? Ademais, nunha provincia que somos case 1 milleiro de aficionados. Ao Celta, dis. Unha provincia que é unha auténtica grada, como a calquera dos estadios de fútbol que hai, ou de outra instalación deportiva que hai en toda a provincia. E isto é o significado que queremos que poñades sempre, ata para dormir cando fai frío. Entón ponemos así, como no estadio, como en Balaídos? Mesmo, venga. Rías Baixas. A túa meta o teu destino. Eso. E logo, Luisa, ves, Cesario, Jesús, Paula, imos facer outra foto. Rafa, pois aquí facemos unha foto aquí abaixo, con toda a xente do público. A todos, gracias por venir, por certo, a todos os invitados. Moitas grazas pola vosa atención. Facemos todos coa banderola arriba, aí. Veña, como se o Celta marcase gol. Ai, sí, perdón. Sí. Ai, perdón. Protocolo. Vale. Logo en marcho esa podemos facer a foto. Sí, ti crees? Veña, estamos, Rafa. Eu cambio un pa aquí. Así está ben? Isto hai que... do orden, claro. É un máster. Entón, que facemos coas banderas? A ver. Aí arriba, todas. Ahora, pero vou tapar, poñocha por detrás. E poño así un... Aí estamos. Gol do Celta! Non o podo remediar. Outra, gol de Iago Aspas. Moitísimas grazas. Final do partido. Moitísimas grazas a todos e todas. Gracias, Moitísimas grazas. Logo vémonos no terceiro tempo. Eu marcho xa a dar unha duchiña quente, que creo que xa o merezco. Moitísimas grazas pola atención, de verdade. Ha sido todo un orgullo estar aquí, un placer. Graciñas. Agora, como acaba de dicir a nosa presentadora, convidámosvos a desfrutar dun ágape á saída da sala. Pregamos